Queridos amigos, isto é un comunicado oficial do alcalde Manuel María Puguepar, que xa me conocedes, non? máis conocido co nome de Picadillo. Resulta que hoxe acabamos de rematar a visita con motivo do Día Internacional do Patrimonio e me dicen as xentes que quedaron fora, que moitas xentes non poderon participar. Bueno, creo que é hora, por lo tanto, de anunciar solemnemente que a semana que ven, é dicir, o próximo xoves ás 5 da tarde, repetiremos esta visita que fago eu neste Palacio Municipal nesta clave, interpretando porque isto é moito máis que historia desta cidade, é historia de Galicia, xa o dicía o gran Otero Pedrallo, esta terra importante, cradle of the Celts, diría Macpherson, ou como diría Curros Enríquez, nesta meiga cidade da Coruña. E vou parar, chico, porque me emociono moito, ese é un problema, non entiendo. Nos vemos o xoves que ven, chao.